Este festival está moi marchoso, a que sí? Mais xa se respira o verán. Marcharía agora mesmo a un lugar exótico e ali bailaría o pim pim pim. Anda, pois atende ben ao que van cantar os do segundo de primaria. Fixeron a súa propia letra para dar as benvidas vacacións. Un aplauso. Pim, pim, pim.